No Centro de Saúde de Ribeira. Dende a plataforma afirman que, a pesar dos pequenos avances, seguen sen estar todas as prazas cubertas. Seguen as concentracións da plataforma en defensa da sanidade pública do Barbanza. Esta mañá decenas de veciños reuníronse no Centro de Saúde de Ribeira para intentar loitar contra a problemática que levan arrastrando dende hai máis dun ano, a falta de médicos. A pesar de rexistrarse unha leve mellora da situación, a veciñanza denuncia que polo momento só se cubriu unha praza de matrona interina en horario de tarde. Seguen pendentes, ademais, dunha praza de médico de familia e outra de enfermería de adultos. A isto súmase a incerteza derivada das posibles vacacións ou permisos do persoal sanitario, unha circunstancia que, segundo aseguran, os deixa no aire. Seguimos estando daquella manera, o sea, no estamos cubiertos todavía. Mira, ahora mismo se cubrió una plaza de interino de matrona de tarde, pero hai una próxima jubilación de un médico de familia y quedan sin cubrir una plaza de tarde de medicina de familia y otra de enfermería de adultos. Y ya no hablamos de vacaciones, permisos y demás, o sea que estamos un poco en el aire, o sea, tenemos más de lo que teníamos al principio, gracias a estar aquí y a pelear, pero no estamos como deberíamos. Despois de tanto tempo, son conscientes do cansancio da veciñanza ante a actual situación, pero aseguran que seguirán mobilizándose até conseguir o que están solicitando. La gente se cansa también porque, a ver, es verdad que tenemos suerte que conseguimos cosas gracias a pelear, pero es verdad que no tenemos lo que necesitamos todavía. Tenemos que tener todos un médico que nos corresponda, no andar a cambiar remedio cada dos por tres, las enfermeras correspondientes, la matrona, tenemos que tener todos los derechos, lo que se tuvo toda la vida. Y que ahora estamos cojos, no estamos tan mal, pero bueno, podemos estar mejor. Entonces tenemos que estar mejor y hasta que estemos, pues andaremos haciendo ruido. Dende a plataforma manteñen a esperanza en conseguir melloras ante as problemáticas, sobre todo tras a recente reunión co director do Hospital do Barbanza. Algo de lo que pedimos parece ser que se va a conseguir, parece ser. Si no en 6 meses, que fue lo que le dijimos, volveremos a la carga, o sea, volveremos a concentrarnos, si hace falta volver a dormir arriba, volveremos a dormir arriba, lo que sea necesario, porque cada vez que te quitan una cosa, luego ya te quitan otra y luego ya otra, y cada vez que vas a menos. Entonces no podemos, tenemos que ir a más y mantenernos con lo que tenemos y conseguirlo todo. Tenemos derecho y se pagó para tener una sanidad pública y de calidad, no hai outra. As concentracións seguirán de aquí en adiante até conseguir o que a veciñanza considera unha sanidade pública digna.